Ola, moi boas de novo e benvidos á Casa de Xuventude unha vez máis, onde, bueno, algúns xa me conoceredes, outros preséntome, son Diego Martínez e estamos a gravar unha serie de vídeos receitas sobre a cociña galega. En este caso, como xa vedes que nos empeza a dar o sol e xa ven aí o bo tempo, vamos a facer un clásico das festas e romerías ao largo de toda a provincia, de toda a comunidade, que é a carne ao caldeiro. Que vamos a precisar para facer unha carne ao caldeiro? Pois mirade, uns bons pedazos de falda de terreira con oso. Despois un pouquiño de unto, vamos a utilizar sobre uns 40-50 gramos, vale, o unto sabedes que é a graxa do porco que ten no intestino delgado, que aquí salgamos e afumamos. Vale, no caso de que non teñamos falda de terreira con oso, podemos utilizar tamén xerrete, por exemplo, ou costela incluso. Moi ben, 4 pataquiñas e despois nada, un pouquiño de sal gorda, aceite de oliva virxen extra e pimentón. Neste caso, o pimentón é 50% picante e agridulce e 50% dulce. Moi ben, e con isto nos vamos á zona de elaboración. Moi ben, pois xa estamos na zona de elaboración e vades a ver que é unha receta moi sinxela. Entón, o primeiro que vamos a facer é unha ola que nos seña suficiente para cubrir a carne e as patacas. Tenemos que adecuar, vale, isto como é para dous, con esta de sobra. Vamos a poñer quentiño. Vamos a botar aceite de oliva. Moi ben. E vamos a dourar a carne. Así que colla a temperatura. Agardamos un segundiño. Mentras agardamos vamos a brotar unha areiña de sal. Unha pouquiña, vale, porque despois a gracia tamén do carne ao caldeiro é rematala ca sal, o pimentón, non? Como nos gusta facer aquí en Galicia, unha cousa galega, non? O pulpo, do polvo. Moi ben, xa está ben quentiño, entonces vamos a dourar a carne. Primeiro por un lado, despois polo outro ben douradiña. Comentábamos antes que isto é moi típico das festas e romerías. En moitas festas e romerías, como fan tal cantidade, pois non se paran a douralo, claro, porque é necesario. Entonces o que se fai é botarse a cocer directamente. A min gustame facelo así. Entón vamos a deixar que colle un bo color dourado por un lado e daremos a voltiña. Aí, o dourado tardará en torno a un par de minutos ou 3 por cada lado, non teñades medo de pasarvos. Porque isto nos vai axudar a que despois os xugos da carne pois non se nos vayan o 100% ao caldo. Con cuidado de non queimarnos. E ao mesmo tempo por outro lado. Entón, agora, mentras se nos vai dourando por esta beira, que xa teño preparado aquí, pero iríades preparando a auga para cubrir e vamos a pelar as patacas. Nada, as patacas pelámolas e lavámolas simplemente. Pois partirémolas a metade ou depende do tamaño. Pensando mellor, estas vou nas deixar enteiras, porque tampouco son tan grandes. A carne xa está dourada por os dous lados, entón agora vamos a verter a auga hasta cubrila. Moi importante é tener cuidado, sabedes que se sobre aceite quente botamos auga vai a saltar un pouco, entonces cuidado non queimarse, vale? Vamos aí, con cuidadiño desde cerca. Aí. Entón, ata cubrir. Un pouquiño máis. Despois, se cando engadamos as patacas temos que engadir un pouquiño máis de auga, pero eu creo que aí nos vai a dar para todo.
E nada, poñemos lume forte ata que levante o fervor e despois baixaremos. E teremos que ferver en torno a... Eso tenemos que mirar tamén, dependendo do grosor dos pedazos. Estes pedazos son... Cada pedazo está en torno a 300 gramos. Entón, eu coido que os 40 minutos vai nos a ferver ben. Entón, vamos a ferver ata 20-25 minutos, despois engadiremos as patacas e rematará de ferver. Así, ao final estará a carne e as patacas todo no seu punto, vale? E agora que a auga vai a romper a ferver, que non se nos esquenza unha cosa moi importante, que moitas veces o que lle dá sabor a moitas das receitas galegas e moi en especial a esta, que vemos que é unha receita que é de carne de tenreira, pero vimos de engadir un pedaciño de unto, así, en torno a uns 40 gramos, vale? Un poquinho máis, así, a auga de cocción. E aí o deixaremos que ferva tranquilamente. Ben, xa nos levan fervendo uns 25 minutiños a nosa carne e é o momento no que lle engadiremos as pataquiñas. Entón, unha pataquiña, dúas e tres. E esta, que é moi grande, vou a partir ao medio para que todos me tarden o mesmo tempo en cocer. Vou engadir ademais un poquinho de sal, vale, para que me collan ese sal as patacas. E nada, e agora teríamos que agardar a que se nos cozan as patacas, que van a ser en torno a uns 20 minutiños. Moi ben, pois vamos a mirar como están as pataquiñas. Vale, xa están cocidiñas, sí. Entón vamos a preparar unha ración, vale? Colleríamos un pedaciño de carne, unhas pataquiñas, vale? Vamos a deixar así, despois, se quero outra pataca, volvo a ola. Moi ben, e agora, pois, como rematamos todo bonito aquí en Galicia? Sal, pimentón e aceite, pois, sal, pimentón e aceite. Vale, un poquinho de sal gorda. Vamos a mezclar así, pimentón, me gústame fuerte. E aceituco. Vale, e agora o truquiño que me gusta a min, que coller de aquí un pouquiño de caldiño, vale, e botamos de así. E nos queda eso aí abaixo para mollar pan e chupar os dedos. E vedes que sinxelo e que alimento. Que volvo a decir, nas romerías e nesas festas de campo, pois isto para aguantar todo o día. Entón nada, xa vistes, moi sinxeliño, non hai nada, nin tempo leva que xa case prácticamente, porque non chega a unha hora e é todo cocción, é todo na ola, entonces podemos estar facendo outras cousas mentres tanto, por eso son fan nas festas. E nada, carne ao caldeiro, a disfrutala, bo proveito e moitas gracias.